están os moliniños. Dende logo non foi o Partido Popular o que é basada en que aquí non se pode estudiar. E que non se centraba no despido, senón que se centraba o Partido Socialista. Non foi o Partido Popular, non foi. Amigos, non vamos a renunciar a ningún voto, nin daqueles que se sinten de dereitas, nin daqueles que se sinten de centro, nin daqueles que se sinten de esquerdas. Non vamos a renunciar a ningún, non vamos a renunciar a ningún voto, nin dos que veñen do Bloque, nin dos que veñen do PSOE, nin siquera dos que veñen da abstención. Amigos, e non o facemos, porque a vocación do próximo goberno de España será unha vocación de un goberno con todos e para todos. É tan inxenta tarea, é tanto que temos que facer. Nos xogamos tanto, tanto, que non podemos ter un goberno nin siquera para os que apoyen a ese goberno. E por eso eu vos pido o voso apoio, claramente. Eu vos pido o voso apoio porque non podemos permitirnos seguir igual. Xa non podemos permitirnos ningún minuto máis. O decía Carlos Lleverdá, mirado o que está pasando en Grecia e en Italia. Bruselas decidiu que non podía seguir un minuto máis, nin Italia, nin Grecia. E por eso, cada voto que non vaya ao Partido Popular é un voto para continuar as políticas socialistas e para continuar o goberno de Zapatero, se chame como se chame. Da igual que se chame Zapatero ou que se chame Rubalcaba. É exactamente a mesma política. Que cambio de goberno pode consistir en cambiar simplemente unha silla na mesa do Consello de Ministros?